símbolos do conflito é unha escolma do que fixen durante, do que fixen dentro do eido creativo, no que vai do século XXI. Son como 11 poemas tocados en acústico. Que quero dicir con isto? Que cada unha das series ten a súa narrativa, os seus elementos narrativos. Cada unha das series tamén pode ter ou ten un desenrolo estético propio e cada unha das series ten un conflicto. Entendendo o conflicto, que ven así como no título, símbolos do conflicto, conflicto como o concepto que debe xenerar unha obra, calquera obra de arte, non? A estrutura destes conflitos ten dous pilares. Un sería a apropiación do rito e da liturxia que, en xeneral, todos os sistemas relixiosos teñen pois, nas poblacións en donde mandan ou triunfan. Ese sería un pilar. E outro sería, pois, entre a denuncia ou a... Non, tampouco lle quero chamar denuncia, sino a facer ver que, ás veces, a evidencia é discutible. Hai dúas series que son os retablos esenciais, en donde, utilizando a súa estética, a estética do retablo barroco, que non é da Iglesia, a Iglesia apropiase desa estética, pois eu elimino os santos, os símbolos de devoción, e os sustituyo por uns símbolos de devoción primitivos, primarios, simples, a pataca, a uva, o millo, a oliveira, teñen tanto dereito ou máis, porque son os elementos da antropoloxía material que realmente sacaron a fame das poblacións. O que eu saiba, San Antonio non arranxou nada. Que hai dous tipos de fotógrafo, o cazador e o recolector. Entón, isto non son fotos de cazador, son fotos de recolector. Hai que plantalo, hai que decidir en donde, hai que coller a semente, e hai que despois recolectalo. Nesta exposición, eu quero que cada unha deses 11 poemas tocados en acústico pois diga algo. Se ao espectador yo di, estupendo, acertei, non? Se o espectador o confundín, pois pídolle disculpas, simplemente.